Alfonso Rodríguez Castelao foi unha personalidade crucial na historia de Galicia no século XX. É un personaxe poliédrico, ten moitas facetas na súa vida. Foi escritor, artista, dibuixante, político, e todas esas facetas están encamiñadas á creación dun espírito nacional galego, e por iso a maior parte da súa obra non se pode entender sin a súa vinculación co pensamento político. El tivera desde moi novo un gran interés polo teatro e tamén a música. Ese interés vaise a manter e mesmo a incrementar cando chega a Pontevedra no ano 1916. El vai a estar vinculado a iniciativas musicais tamén como a creación no ano 21 da Filarmónica, e el con seu grupo de amigos, entre os que estaba, por exemplo, Antonio Iglesias Vilarelle ou Antón Losada Diéguez, dábanlle sempre voltas ao interese do teatro, da música, para a creación dese espírito de nación galega. Entonces idean a posibilidade de crear unha sociedade polifónica que vai a ser un recurso moi útil, a música, darlle un carácter culto, adaptar cancións populares de distintos lugares, pero armonizados en galego, e é a maneira de poder utilizar eses recursos que le vía novedosos do teatro galego, adaptalos tamén á música. E cando deciden crear no ano 25 a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra, un grupo de brillantes pontevedreses poñen en marcha unha coral, estaban de moda corais nese momento, pero a de Pontevedra nace con dúas particularidades. Por un lado, a presenza de xente moi nova, pero sobre todo o que é rompedor neses momentos é a incorporación de mulleres con pleno dereito como cantoras á Sociedade Coral Polifónica. É a primeira entidade desas características en Galicia que incorpora, que conta en pé de igualdade con mulleres no colectivo cantor. Eso creo que é moi importante. Estamos falando de hai 100 anos, non? Os dous primeiros concertos non tiveron unha posta en escena, porque foron na Semana Santa nas pontevedresas de San Francisco a primeira e Santa María despois. No ano 26 se programa que sería o primeiro concerto da Polifónica nun teatro, que sería o Teatro Principal de Pontevedra, e cando se decide que a representación debería de ir acompañada de unha grande e complexa escenografía que, por suposto, sería encargada a Castelao. O concerto daríase o 23 de marzo do ano 26. Acude xa en xaneiro ao seu amigo Camilo Díaz Valiño para que lle dera algunhas indicacións para leválas a cabo. El traballa durante este tempo moitísimo nos deseños preparatorios dos telóns e polas enormes dimensións que tiveron, tuvo que buscar un lugar que lle permitira traballar. Os fixo na antigua fábrica da Luz, na Plaza da Verdura. O traballo foi moi intenso, sábese que traballaba incluso de noite. Neles estaba previsto inicialmente facer 7 para as representacións, pero finalmente só terminaría para ese primeiro concerto 5. O primeiro deles foi o Pano de Boca, no que representou a figura de San David músico, que era a mesma figura que el utilizara para ilustrar o logotipo da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra. Este pano sería o primeiro que vería o público, porque cerraría o proscenio mentras se preparaba a coral, e tamén estaría baixo durante os cambios das distintas partes do concerto. Para esta primeira parte do concerto vai a diseñar un primer pano que é coñecido como a Sala dos Quiquiriquís. Está dividido en cinco partes, un grandísimo formato, ten unha greca como de Quiquiriquís na parte superior e de aí o seu nome. Para a parte sacra vai a diseñar outros 2 panos. O primeiro sería o que se titulaba Portada Románica,
que actualmente está en paradeiro descoñecido. Deste non se conservan máis que reproduccións fotográficas do mesmo. Para a composición deste pano, el vaise a inspirar na portada de San Lorenzo de Carboeiro. A interpretación desta parte do concerto estaría feita desde detrás do telón, é dicir, o público que vería sería o telón e non aos intérpretes, como si o espectador estuvese escoitando a un coro que cantaba dentro de unha iglesia. É un recurso que el potencia ademais na representación inundando o teatro con un aroma a incienso. E xunto a este pano vai deseñar o rosetón ojival no que el vai se inspirar para facelo no rosetón da igrexa de San Francisco de Pontevedra. Ademais destos dous panos que termina para este primer concerto dedicados á parte sacra, vai a deseñar pano destinado á parte de música popular. Titulábase Alcoba, deste non se conserva ningunha imaxe gráfica. Estes foron os 5 que pudo terminar para ese primeiro concerto. Quedaríanlles outros 2 que non tive tempo, que terminaría en días sucesivos, xa que pouco despois vai a facer o que sería o segundo concerto da Polifónica nun teatro, que sería no Teatro Principal de Santiago, para o que Castelao xa así logra terminar outro dos panos, que foi o interior dunha igrexa, no que inspírase na cripta da Catedral de Santiago, na chamada Catedral Vella. Inda faría un séptimo, que foi o titulado Rúa. Representaba como unha rúa con soportais. Neste pano, que foi realmente moi polémico no seu momento, porque quizáis o máis formalmente, o máis novidoso, está claramente inspirado en algún dos feitos por Remisov para o Teatro do Morcego, que foi criticado por algúns dos periódicos da época porque o atopaban cubista. Para a representación da Polifónica no Teatro Rosalía de Coruña, en decembro do 26, estrenou un pano de boca titulado O Arco da Vella, moi novidoso, baseado na composición que publicara Cándido Fernández Mazas, co mesmo título na revista Nós. Ao principio pensa en crear un novo rosetón que sustituíra ao anterior e a todos os que se utilizaban na parte sacra do concerto, pero finalmente o que vai facer é un gran pano no que se representan unhas vidreiras góticas para ser cantadas as pezas detrás desas vidreiras, dando a mesma sensación de que se estaba cantando no interior dunha igrexa. Este telón, que sería o último que el vai a facer para a Polifónica, tuvo moitos atrancos e fai que teña que traballar prácticamente hasta a madrugada do mesmo día da representación, utilizando o telón no teatro prácticamente mollado. Yo era pintor oficial del Teatro Principal, yo pintaba las diapositivas, los cartelones y alguna escenografía. Entonces me llamaron a mí porque nosotros encontramos eso en la buhardilla del Teatro Principal, estaban ahí. Estaban todas hechos, estaban rotas. Tuvimos que ir al matadero, coger los despojos de las vacas y los ojos y las tripas, que como huele tan mal, tuvimos que ir a la Junquera. Fuimos precisamente el tramoyista, que era el padre de Parrita, que cargó con todo una barrica y los despojos estos de las vacas, y allí lo hervimos, lo tamizamos como no teníamos cedazo, con un saco. Con un saco lo tamizamos todo y luego hay que dejarlo enfriar, y cuando está frío es una gelatina, queda una gelatina que es una cola preciosa, una cola que va muy bien. Y esa es la cola carnaza. Entonces, había que realizar en la escenografía, se hace con el papel y tarlatana, y con la cola carnaza tiene un cuerpo suficiente para poder doblar y graparlo después por atrás sobre el traste,
que los trastes suelen tener 9 metros de altura para componer la escenografía completa. Posiblemente él no lo habría hecho con cola carrata, porque él no era escenógrafo, lo habrá hecho con otras colas, no lo sé. Y eso puede ser el hecho de que se deteriorara. Yo lo hice allí, en todo el escenario del teatro principal. Tivo a idea de facer outro inspirado nunha romería galega. Esta imaxe que el pega no seu diario do 21 sería, de feito, a inspiración de unha ugada hoxe perdida, pero si se conservan no museo tanto un calco como un boceto que en algún momento estaba pensada para facer ese gran pano para a Polifónica. Por eso, no ano 1986, coincidindo co centenario de Castelao, a través do tanto o museo como a propia Sociedade Polifónica de Pontevedra deciden encargar ao escenógrafo catalán Germán Salvador a realización deste pano seguindo o deseño de Castelao. É unha fermosa composición moi colorista que se utilizou no concerto que a Polifónica deu nese ano 86. Dadas as dimensións enormes dos orixinais dos panos da Polifónica, é imposible que podamos expoñelos, por desgraza, os orixinais nesta exposición que se celebra conmemorando o centenario da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra. Pero tamén somos conscientes de que unha parte fundamental da produción de Castelao e tamén moi descoñecida polo gran público, porque falase dos telóns, pero a excepción do pano de boca de San David e do rosetón que se ten utilizado nos últimos anos nos concertos da Polifónica, os outros son moi descoñecidos. Por eso pensamos expoñelos en formato grande, pero evidentemente a escala do que son en realidad, para que o público poida ver realmente estas magníficas composicións de Castelao. De Castelao incidimos sempre no seu labor como cantor, no seu labor como artista preparando eses telóns, pero hai outro dato que non sempre se comenta. El foi tamén presidente da Sociedade Coral Polifónica. É dicir, que foi todo o que se pode ser nunha coral. Recibir a visita da Polifónica, asistir a un concerto da Polifónica, supón un reforzamento da identidade colectiva. Un dos grandes logros da Polifónica é que quen asiste a un concerto, quen escoita as súas interpretacións, sinte que forma parte do lugar de procedencia deses cantores, cantoras, e con frecuencia podo documentalo directamente. Non é raro que ao escoitar algunha desas composicións que forman parte xa da nosa identidade, que máis dunha persoa se lle callan as bágoas.